Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días e benvidos a Sempre en Galicia, a voz galega que desde Montevideo viaxa por América e polo mundo dende fai 74 anos. 22 grados de temperatura a esta hora da mañán aquí en Montevideo. Está orballando sobre o Río da Plata, non podía estar mellor acompañado. Ana Lorenzo, moi bons días. Hola, bons días. Tamén bons días para ti, Francis Queijo. Moi bons días. Saudamos con moito cariño os ointes que nos escoitan desde a veciña e noble ciudade de Buenos Aires. Empezamos o noso programa. O Museo de Peregrinacións foi antonte escenario da presentación do libro Personaxes e Reises de Galicia Medieval, editado pola agrupación O Galo, sobre o antigo reino de Galicia comprendido entre os séculos VI e XV, biográfico de reises e raíñas na Galicia desos tempos. Mais dunha dúcia de especialistas pretenden decorrer o velo da terxiversación histórica e reivindicando ese período de esplendor da nosa historia medieval, poñendo en relieve o peso do Reino de Galiza na historia política, cultural e administrativa da Península Ibérica e mesmo de Europa. A obra literaria céntrase nas figuras como Doña Sancha, a derradeira reina de Galaecia, Bernardo II, arzobispo de Compostela, Payo Gómez Chariño e Pedro Fernández de Castro, ou Alfonso Soares de Deza, príncipe dos infanzóns. A nosa historia, amigos, que se di constituída no século III como provincia romana con 3 conventos, Lucense, a Galicia actual, Bracarense, o norte de Portugal, e Asturiense, que é Asturias e León actual. Mais dende a Unión Sueva e Galego-Romana constituye o primeiro reino de Europa, sendo Compostela o centro político e cultural, con reises como Fernando II, Alfonso VIII, que procuraron a expresión de unha independencia política, apostando polas conexións atlánticas e europeas, hasta a castración e doma do reino de Galicia polos chamados reises católicos, cuya represión e colonización tentou anular a nosa lingua, a nosa cultura, o noso dereito e mesmo as institucións. Por todo iso, é necesario recuperar a memoria histórica que nos roubaron en un certo contido e aínda siguen roubando
coa ocultación tanto nos libros de texto como nos currículos escolares, como nos rueiros e nas prazas, onde, a diferencia de outros reinos como León e Portugal, non se manteñen esos nomes da propia historia que nos arrincaron para quitarnos o orgullo de ser un reino e, sobre todo, de ser un país. Toda a miña xente de lábregos foi xunguidos á terra cun xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. Meu pai e labrego, tamén meus avós, pasáronse a vida tripando de ros. Pasáronse a vida tripando de ros. Meu pai e labrego, labrego naceu en labra nos eidos traballando a treu. En labra nos eidos traballando a treu. Meu pai e labrego, labrego naceu. Meu pai e labrego sin terra desceu. Meu pai e labrego sin terra desceu. E labrego, labreguinho eu son. Pasarei a vida xunguido terrón. Pasarei a vida xunguido terrón. Toda a miña xente de labregos foi xunguidos á terra cun xugo de boi. Xunguidos á terra con xugo de boi. E labrego, labreguinho eu son. Pasarei a vida xunguido terrón. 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 El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre, atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo, en 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre, teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, o pasado 1 de abril celebrou a Real Academia de Belas Artes o seu Día das Artes Galegas, dedicado este ano ao escritor cambadés Francisco Azoreide, quen se acordou tamén o noso patronato. Sin embargo, en Galicia un pano de loito veu a ensombrecer este mes dedicado ás nosas artes. O pintor, gravador e escultor galego Manuel Facal Ponte, un dos artistas máis renovadores que tuvo Galicia, faleceu aos 80 anos. Claro, quedannos os seus debuxos inspirados en Picasso, en Dalí ou en Urbano Lugrís.
Lolo Facal comenzou os seus gravados en Londres, ao lado da argentina Carmen García, e realiza obras para Joan Miró e gravados para de Rosalía, de Cunqueiro e outros escritores galegos. Entre as súas obras máis notables está As cinzas do amor, sobre textos de poetas españoles. Sobre a figura de Lolo Facal, a xornalista Silvia Tasende escribe na Voz de Galicia: Facal estaba interesado no camiño, non na meta. Non exercía de artista, decía que simplemente precisaba ser creativo, fuxir da multitude. Méndez Ferrín tamén di del que a grandeza de Facal no gravado pareceme doble, na concepción ampla, xeral e no magisterio artesanal. Son as 9:10 da mañán, as 2:00 da tarde na Terriña, e temos o prazer de estar en contacto con Alejandra Mareque, historiadora, xornalista e sobrinha do artista falecido. Isabel, bos días dende Montevideo, dende América, e gracias por atendernos. Alejandra, sí, moi boas tardes. Sí, ali bos días, non? Supoño que sobre as 9 da mañán será por aí, imagino. Pois sí, son as 9 da mañán, 9 algo da mañán. Bueno, pois bos días a todas as que me escoitan dende Uruguai. Primeiro, Alejandra, quería che dar o pésame polo pasamento de ese Lolo, de un personaxe tan querido a quen cheguei a conocer. Moitas gracias. Haberá un antes e despois da morte de Manolo Facal? Pois, bueno, si eu penso que a súa figura deixa unha estela importante, xa non só en Carballo na nosa comarca, sino tamén en Galicia, pois pola súa trayectoria, pola dimensión creativa do personaxe que trascende xa a obra plástica, porque era unha persoa máis con unha grande inquietude intelectual e filosófica. E, bueno, hoxe o crítico de arte Antón Castro facía unha semblanza maravillosa na Voz de Galicia, falando en detalle precisamente da importancia da súa obra. Alejandra, que pasará co seu legado artístico, composto con máis de 1000 obras, entre pinturas, grabados, esculturas? Sí, bueno, estamos nun proceso en que, acabábase de crear a Fundación Manuel Facal. Todavía estábamos en conversas co Concello, a Deputación. Temos que ver a ver como queda todo isto, porque evidentemente é un proxecto que ten que contar co respaldo, apoio decididísimo das institucións públicas, porque senón é imposible sacalo adiante e darlle, unha dimensión tamén de que teña unha repercusión pois en toda a comunidade galega, con dinamización e relación con outras institucións, dinamización da arte entre os xóvenes, hai que ver todavía como queda isto, porque, está moi recente o falecemento e entón, temos que ver como avanza. Alejandra, como reaccionou o mundo da cultura ante a súa perda? Concretamente, a Xunta de Galicia ou o Concello de Carballo? Bueno, pois con sentimento, con dor, pola relación personal tamén que había con el e pola importancia da figura. Sei que hai pendentes homenaxes, porque, quisimos que a verdade un momento da pérdida fora algo íntimo e familiar, pero si xa nos teñen comunicado que vai haber actos e homenaxes por parte de outros artistas galegos que tamén queren facer algúns actos na súa memoria. E se tuveras que elixir unha obra de teu tío, de Lolo Facal, cal sería a máis bonita para ti? Pois, para mí a máis relevante sempre a última, porque ele era unha persona que se apasionaba absolutamente co que estaba facendo nese momento. Entón, os grandes cosidos que estaba facendo agora, que, son obras de dimensións importantes, pero teñen unha dimensión tanto un pouco mística, espiritual, como el era, como unha dimensión
moi artesana, dun traballo de coser día a día, bueno, de moi apegado tamén ao matérico, e bueno, son obras moi bonitas e que creo que resumen un pouco tamén a súa vontade creativa. Alejandra, era doble a intención do noso programa, de falar de Lolo e tamén falar un pouquiño de ti. Por que non vamos a falar un pouquiño desa novela túa, El año que dejé de ser rubia? Contanos un pouquiño, porque é un tema moi de actualidade, non? Como é o cancro, a vida de parexa, a vida familiar. Contanos un pouquiño o tema de El año que dejé de ser rubia. Sí, bueno, a carón do que estamos falando do meu tío, a cousa moi modesta, pero bueno, si é unha novela que parte tamén dun tema artístico, porque está un pouco inspirada por unha artista inglesa, Bobby Baker, que fixo do material, digamos, do día a día das amas de casa o tema da súa obra pictórica, e tamén unha especie de revolución que ela reclamaba das amas de casa a través da arte. Bueno, partindo un pouco de eso que me inspirou, pues creei un personaxe dunha muller que, bueno, que non se sinte a gusto na vida que ten, un pouco porque se deixou levar, como pasa a tantas mulleres, e ten aí unha pulsión creativa peleando por sair. Entón, bueno, isto xuntase con un momento dunha enfermidade como é o cáncer, que, bueno, que fai de detonante un pouco de toda esa explosión creativa desta muller e de que tome decisións rupturistas na súa vida. Bueno, é unha novela sinxela, sí. O teu libro recibiu un premio estupendo de novela, García Aguilar. García Aguilar fora aquel que había ganado o premio Nadal, non? Sí, efectivamente. Ganou o Nadal xa hai varias décadas. Sí. E, bueno, para min foi importante, bueno, porque un pouco o sair do armario como escritora, non? De alguna maneira nunca me había decidido sempre escribir a relatos, pero nunca apostara firmemente por escribir novela, e, bueno, pues para min foi aí como un bautismo, e bueno, agora pues teño varias novelas máis escritas e peleando por sacalas adiante. Como historiadora, que che pareceu esa xuntanza que tuvo lugar no Museo das Peregrinacións en Santiago, dese grupo de escritores que fixeron eses 2 tomos, Personaxes da Galicia medieval? Pois mira, sinceramente estou un pouco desconectada desto. Eu si sou licenciada en Historia, pero non me dedico activamente a iso, dedícome a comunicación cultural nunha institución cultural en Madrid. A verdade sinto non poder decirte porque non estou ao tanto deste encontro. Falabas antes de que estás preparando ou tes xa amañadas algunha novela máis. Sin embargo, a túa amiga Silvia Tasende escribe: outro asunto pendente é a escrita da obra biográfica de Manuel Facal, que podría encargar a súa sobriña escritora Alejandra Mareque. Vas a propoñerte a eso? Bueno, eu non me vou a postular se en algún momento alguén me pide, porque teño moitas ocupacións e parece unha labor un pouco faraónica. Pero bueno, se alguén me propón, pois intentarei con gusto dar resposta a iso na medida das miñas posibilidades. Tampouco é que eu teña unha información privilexiada, porque o meu tío era unha persoa moi reservada, e non gostaba falar das súas hazañas, nin anécdotas, pero bueno, si dende o coñecemento que eu teño da experiencia vital con el e da súa obra, pois intentaría facelo con gusto, pero en principio non hai nada máis que a proposta cariñosa da miña amiga Silvia. Alejandra, esta audición, este programa noso, escoitase tamén en Buenos Aires, en todo Uruguai. Que che parece este traballo que estamos a facernos dende sempre en Galicia? Pois pareceme un traballo maravilloso, porque cando un sae de España realmente dase conta de que en América somos coñecidos galegos e non galegos, somos coñecidos como galegos. A impronta galega é moi relevante, manter esa tradición
o achegamento á terra e a todo o que aquí se está facendo, pois pareceme crucial, máis neste momento de globalización. Así que dou a enhorabuena e ánimo para seguir adiante. Len moito os rapaces, a xente xoven hoxe en Galicia? Non te sabe, si len en galego, queres decir? Sí. Sí, eu penso que sí, que é algo que se ten ganado con respecto, porque además hai un panorama polo que eu coñezo, porque xa che digo que tampouco, estou vivindo en Galicia, pois non estou tan conectada, pero sí penso que, por exemplo, no ámbito da literatura juvenil e infantil hai un montón de escritores agora interesantes e todo eso, pois evidentemente desperta un público lector que cando madura é un público que se mantén, ou esa é a idea en galego, co cual penso que imos na boa dirección. Alejandra Mareque, Alejandra, non Isabel, Alejandra Mareque, historiadora, escritora, xornalista, querida amiga, moitísimas gracias por ese contacto con América. E bueno, estamos pendentes de que esa fundación salga adiante e sobre todo ese museo na Calle do Sol, ¿no?, que se pretende levantar. Sí, efectivamente. Pois moitas gracias a vos e un saúdo a todas as galegas e galegos en América. Moitísimas gracias, Alejandra. Un abrazo. Adiós.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, amigos, vamos agora cas noticias que nos chegan dende Galicia. As 70 obras candidatas aos premios Follas Novas. Así mesmo, 70 obras son seleccionadas entre o máis destacado do publicado na literatura galega desde decembro de 2022 a novembro de 2023 e aspiran a seren recoñecidas nos premios Follas Novas do Libro Galego, organizados conxuntamente pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, a Asociación Galega de Editoras e a Federación de Librarías de Galicia. Un xurado escollerá as 3 obras finalistas por categoría e as gañadoras daránse a coñecer nunha gala no Teatro Principal de Santiago de Compostela o vindeiro 11 de maio. O Concello de Ferrol non excluirá o galego dos contratos municipais. O Concello de Ferrol rectificou a decisión de elaborar os contratos de licitación pública únicamente en castelán, segundo informa La Voz de Galicia. Fixo despois de chegar a un acordo coa Xunta para empregar os servizos lingüísticos da Administración Autonómica para conseguir ofrecer as dúas versións do documento. A Mesa pola Normalización apuntou que a decisión anunciada polo Concello de Ferrol de elaborar os contratos de licitación pública únicamente en castelán é contraria á oficialidade do galego e ataca todos os acordos sobre a lingua. E sinala o incumprimento do Estatuto do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, da Lei de Uso do Galego como lingua oficial das entidades locais, e mesmo o Plan de Normalización do propio Concello de Ferrol. Os murais urbanos que melloran as ciudades a debate na cidade de Lugo. Dende hai anos, paredes e medianeiras de toda Galicia veñen enchéndose de murais de gran tamaño, realizados por artistas do país e doutros territorios. Obras de arte públicas que embelecen os espazos urbanos e tamén rurais degradados e que contribúen a crear conciencia cidadá, melloran o desenvolvemento das urbes e favorecen a proxección mundial dos lugares nos que se realizan. Así o destacan Elena Cortés e Patricia Cupeiro, profesoras do Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago de Compostela, que coordinan o curso de primavera Pegadas no Muro, relatos e proxectos de arte urbana. O curso, que terá lugar en Lugo, afondará no impacto cultural e socioeconómico dun fenómeno artístico en auxe e promove a participación de representantes de diferentes colectivos, desde artistas a administracións e mesmo a comunidade educativa, nun foro sobre unha manifestación artística de gran impacto como é a arte urbana. Bueno, está completo. As Islas Cíes rexistraron o seu primeiro cheo do ano. Así é. A naviera Mar de Ons completou as 450 prazas dispoñibles para viaxar ao archipiélago vigués nesta época do ano. As reservas para visitar o Parque Nacional Illas Atlánticas aínda non están activadas desde a Central de Reservas da Xunta, onde se obtén a autorización para visitar o arquipiélago. Así que os interesados en visitar as illas teñen que contactar coa naviera ou reservar a través da súa páxina web. Vamos a escoitar unha foliada.
costa arriba, o a callo e costa baixo, como os locos a modiño no que existen sobre baixo, no me existen sobre baixo, ai galego, sempre mandas preguntando, María Romaria, Santa Vilaina de Santa María, no me comas as cerezas, merlo do pico amarelo, no me comas las cerezas, que vai o meu amor fora vete, me quedan las mesas, vete me quedan las mesas, ay galego, sempre mandas preguntando, María Romaria, Santa Vilaina de Santa Como malla do centeo, de liña da cintura, como a malla do centeo, a torrente miña rula do xeito do meu deseo, do xeito do meu deseo, ai galego, sempre mandas preguntando, María Romaria, Santa Vilaina de Santa Recordade que o Patronato da Cultura Galega ten unha manché de cursos dos que podes formar parte e así achegarte de alguna maneira a nosa cultura e a nosa arte. Ana vai nos comentar cales son esos cursos. Sí, máis alá de que xa comezaron todos os cursos, aínda están nos primeiros días, de maneira que poden unirse aos grupos inscribíndose previamente con Teresa, eso claro. Sí, é necesario inscribirse nos cursos, aínda que xa fixeran o curso o ano pasado, hai que inscribirse cada ano para saber ben con que xente conta cada grupo, claro. quen forma parte do grupo, verdade? Porque ás veces cursase algo un ano e o seguinte cámbiase, de maneira que é preciso inscribirse. Voulles ler entón os cursos para este ano 2024. Contacontos está os días venres ás 6 da tarde. Coro os mércores ás 15:30. Declamación que aínda non comezou, pero que estamos agardando que Maribel poda facerse cargo do grupo e iniciara tamén este ano as súas reunións. Fotografía os martes ás 5 da tarde. Introdución ao coñecemento da cultura galega os mércores ás 6 da tarde. Obradoiro de lingua os martes ás 5 da tarde. Historia os luns ás 16:30. Literatura os venres ás 16:30. Pintura ao óleo os martes ás 15 horas. Pandeireta e baile os xoves ás 17 horas, 5 da tarde. E teatro os luns ás 5 da tarde en galego, ás 6:30 en castelán. Temos que avisar que o teatro en castelán aínda non comezou porque o grupo que fai teatro en galego está ensaiando a obra que presentamos a fin do ano pasado, porque temos que levala ao Centro Gallego agora no mes de maio, de maneira que ata o mes de maio non comezará o teatro en castelán.
Eses son os cursos e temos outra actividade. A outra actividade é unha actividade que gusta moito. Sobre todo a ti. A min gustame moito tamén porque eu participo. Claro. Que é de contacontos. Vai ser o venres 3 de maio. Xa vades ter un acto venres. Venres 3 de maio. Ai, que ben. Non este venres, o 3. Sí, bueno, sí, pero quero decir... Venres 3 de maio, que ademais, non sei se Susana gustaralle moito, pero é o aniversario, o cumpleanos de Susana de León. Caramba, Susana. A profesora imos festexar con esta actividade. Que ben. E a actividade chamase "E que oficio le pondremos?". Así en castelán. ¿Y qué oficio le ¿Y qué oficio le pondremos? En castelán. Vai ser moi interesante. Pero contanos de que trata. Porque, Contanos un pouco. ¿Y qué oficio le pondremos? Bueno, trátase dos oficios que tiveron os pais, en xeral, os pais dun grupiño de alumnas. Ah, que ben. Eu vou participar, eu non vou falar do pai, senón que vou falar da nai. Ah, moi ben. Despois vai haber contos, claro. como sempre, contos en castelán e algún conto en galego, como ten que ser, nas dúas linguas. Venres 3 de maio ás 7 da tarde. Actúa tamén a xente, o xente que vaya a vela, non? A xente, o público. O público sempre pode participar. Claro. Pode participar ao final, expresar a súa opinión, e se quere pode falar do que queira, se ten un oficio deles, dos pais, dos parentes, poden falar do que queiran. Sodes moito no Obradoiro de... Moitísimos. Sí, sí, que ben, sí. Que ben. Despois do coro, eu penso que é o Obradoiro que ten máis xente. Conta. O sea que xa estades preparando para o 3 de maio, non? Estamos preparados desde o ano pasado. Bueno, pero dille, se algunha persona quere chegarse, ainda está a tempo, non? Sempre está a tempo. Para o curso, sí. Para o curso, para inscribirse no curso, está a tempo. Para a actividade, bueno, claro, ese día, se quere falar, pode falar. Está ben. Bueno, que vais aí, Ana? Pois agora creo que ímos a escoitar un tema musical. Pero non dicías que iba a haber outro acto neste mes, non? Non neste mes, que había outra actividade do patronato que era a de contacontos para o 3 de maio. Entonces íbamos a música. Aí está. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexedeiros a froita verde roubou. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do pouco e do paspallón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Loco deixa-me morrer entre
entre dous regos queimado, cando veñan os solpones dos homeses famiados. Sementarei, loguiño de carear, en tanto no podo medre un meniño, un vello e un cantor. Sementarei, loguiño de carear, en tanto no podo medre un meniño, un vello e un cantor. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a ter un recordo hacia Rafael Dieste, escritor que naceu en Rianxo en 1899 e que é un dos mellores narradores da primeira metade do século XX. Tras a Guerra Civil Española, Rafael pasou por Montevideo e logo en Buenos Aires foi director literario de Editorial Atlántida. Pasou tamén por Londres e México, retornando finalmente a Galicia en 1961 e morreu en Santiago de Compostela no ano 1981. No 1927 escribiu unha obra estupenda, maravillosa, a súa obra de teatro A Fiestra Valdeira, da que vamos a compartir coas compañeiras a continuación unha pequena escena. Don Miguel é un vello que foi mariñeiro na súa mocedade e fixo despois fortuna no Brasil. Pagoulle a un pintor para que lle fixese un retrato, e o pintor, tratando de reflectir a esencia do que é o vello Don Miguel, puxo no retrato unha fiestra pola que se ve o peirán coas súas lanchas, as redes, ao sol. A súa muller Balbina e a súa filla Adelaida non ven con bos ollos ese símbolo do seu pasado de mariñeiro pobre. Na escena que imos compartir, a súa filla Adelaida entra na sala mentres Don Miguel admira a pintura. Ollavas cara ao cadro, Adelaida. Adiviño que che gusta. A min gustoume moito. Gustará. E non podo xudgar con seguridade porque non teño estudo nin ben bastante cadro. Pero se me hei de guiar polos meus ollos... Eu non sou polos meus ollos, que eu sinto algo diante deste cadro. Sentirá. Ao señor Baldomero tamén lle entusiasmou o quadro. Entusiasmará. Parece que che topo así, vaya... Topará. Gustará, sentirá, entusiasmará... E que máis? Topará. Claro que gustará, sentirei, entusiasmarase a tope. Topo que falas dun xeito. Adelaida, ti tes algo que me dicir? Adelaida, sí, Adelaida, moito Adelaida, para despois non me cumplir o gusto máis pequeno.
Que, non che gusta a corbata que levo? Xa mo dixeches o outro día. Ben, poñerei a corbata que queiras. Prefere a roxa ou verde? Ben sabes que non é pola corbata. Ben podías poñer outra, pero... Daquela xa sei. É pola boina. Poreime aínda que sexa un sombreiro de copa por verche contenta, muller. Agora non falo diso. Di dunha vez o que queiras. Nada. Nada. Ben, pois nada. Vaise Adelaida moi contrariada. Don Miguel volve a admirar o seu cadro. De preto, de lonxe, e ata desde máis lonxe usando un longo anteollo. Nese intre aparece a súa dona Balbina. Mira o cadro, Balbina. De perto, ben, non? Non está mal, non? É de lonxe? Non me disgusta, pero pode que non lle viñese mal unha enmenda. Cal? Cal ha de ser? A que quere Adelaida? Non te fagas o desentendido. Adelaida non me falou de ningunha emenda. Faríaste o desentendido, que ela ben claro falou. Escoita, Balbina, eu xa vos teño dito que son moi rudo de entendemento. Eu sei que 2 e 2 son 4, pero se para darme a entender unha cousa vos contentades con chiscarme un ollo, mira que non entendo nada. Vaya, ti queres ou non queres que lle quiten a fiestra a ese cadro? Adelaida non me falou de quitar a fiestra. Supoñamos que non, faloche eu. Canto mellor non quedaría o cadro cun xardín fidalgo de fondo. Ademais, esa fiestra, véndose as lanchas, as redes... Agústame moito. Porque tes os ollos pechados. Ninguén, non sendo ti, ignora o que o pintor ven dicindo co esa fiestra. Que ven dicindo? Ven dicindo que foches mariñeiro, eso é. E non fun. E non son aínda por dentro. Contigo non hai quen poida. Mellor verías a casa asolagada polas vaguas de Adelaida que darlle gusto en cousa tan pequena. Ti pensas que estaría ben cando demos o consentimento para que Mariñas entre na casa, que vexa ese retrato con esa fiestra que o está dicindo todo. É certo que Mariñas está namorado da nosa filla, pero as cousas como son. Abonda, dille a Adelaida que veña. Xa sabía eu que... Abonda, que veña Adelaida. Porque ela non o fai por ela, faino tamén por ti. O seu triunfo, ao fin, é teu, o seu señorío... Abonda, que veña Adelaida. Di Adelaida o que queres. Dío, rapaza. Quero que, en lugar da fiestra, que xa sabemos o que ven dicindo, leve o cadro outro fondo, máis señorial. Ter fachenda de pobreza, de onte, e ter fachenda ben cativa. Non fagas frases enliadas e bonitas a conto de que me custou deixar de ser pobre para que ti desprendeses. Con mestres que eu non tiven e facer frases enliadas e bonitas. Eu non teño fachenda de pobreza, nin siquiera de esforzo que me custou sair dela. Sinto, sí, un certo orgullo lá por dentro, pero moi pouco, ben pouco. Dios lo sabe, é que a ninguén ofende. Escoita, ter sido mariñeiro é para min algo máis, moito máis, que ter deixado de ser pobre. Pero eso ti non entendes, porque tampouco os teus mestres o entenderon nunca. Non chores, que eso non é ser tenra nin boa. Si foras boa, non me houberas feito ainda xa máis ese agravio que... Bueno, abonda, vaite, anda, vaite. E outro en Vila García teño un amor en Rianxo, e outro en Vila García para ver os meus amores teño que cruzar la ría, teño que cruzar la ría, teño que cruzar la ría. Teño un amor
e outro en Vila García. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro da mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa darlle vincos ao mar. Levaille no teu peteiro gaigotiña boa boa, levaille no teu peteiro unha cantiga de amores, o meu amor rianxeiro, o meu amor rianxeiro, o meu amor rianxeiro. Gaigotiña boa boa, levaille no teu peteiro. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro da mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa dalle bicos ao mar. Donado meu corazón Galicia miña terriña, donado meu corazón quen non quere Galicia non sabe o que é amor, non sabe o que é amor, non sabe o que é amor. Galicia miña terriña, donado meu corazón. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro da mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa darlle bicos ao mar. Unha muller garimosa hei de buscar polo mundo, unha muller garimosa que teña tres cousas máis: rica, discreta e fermosa. Rica, discreta e fermosa, rica, discreta e fermosa. Hei de buscar polo mundo unha muller garimosa. Non lle temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro da mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas e a lúa darlle bicos ao mar. Bueno, amigos, que estupendo isto de Rafael Díaz. Emocionoume por o feito de recordar que ela, máis o seu irmán, foron os mellores amigos que tuvo Castelao na infancia. Inda que Rafael era un pouco maior que... Castelao un pouco maior que Rafael, leváronse sempre moi ben, non? E Rafael, ademais, ten sangue aquí no Uruguai, porque sí, o arquitecto Dieste era tío deles, non? Dos Dieste. Sí. Era tío. Rafael era tío de Eladio ou Eladio era... No. Eladio era tío de Rafael. No. Rafael era tío. Ahora sí. Rafael era tío. Rafael era tío. Pero ademais son obras que en aqueles tempos eran un pouco perseguidas, un pouco tidas en pouca conta, pero que hoxe en día realmente estánse facendo, sobre todo o grupo de teatro dramático galego está levando a cabo. Levou moitas veces a escena isto de Fiastra Valdeira ante outras obras de Rafael Dieste. Encantoume facer estas cousas e volvemos. Sí, este foi apenas un anaco. Claro, unha escolminha. Unha escolma do que a obra que é moi interesante. Sería moi interesante facela toda, verdad? Claro. O mariñeiro co seu orgullo do seu pasado mariñeiro, que aínda se sinte mariñeiro, e a muller e a filla que agora que teñen cartos, que están noutra posición, pois parecelle que teñen que borrar, teñen que esquecer ese pasado
de mariñeiro pobre. E o vello está orgulloso, en realidade, de ter sido mariñeiro. De maneira que é unha mensaxe... A muller de Miguel, a máis da filla, xa teñen unha posición máis alta que ele. Ele sigue sendo mariñeiro. Non máis alta, diferente. Ou seja, elas pensan que amosar o seu pasado mariñeiro é facer fachenda da pobreza. Claro. El di que el non necesita negar o seu pasado, non quere. Non necesita, non quere. E parecelle boa cousa lembrar, recordar a través dese cadro que mostra o Peirán, que amosa o Peirán e as lanchas e as redes ao sol, recordar o que é, o que foi e o que el segue sendo. Por iso din unha parte, don Miguel din unha parte, escoita, ter sido mariñeiro é para min algo máis, moito máis que ter deixado de ser pobre. O amor do home mariñeiro ao mar, de alguna maneira vese reflexado. Hai outra frase nesta escena que compartimos, moi interesante, que lle di don Miguel á súa filla Adelaida. Hai outra frase moi interesante que di: non fagas frases enliadas e bonitas a conta do que me custou deixar de ser pobre para que ti deprendeses o esforzo do pai para que a filla estudase e deprendese con mestres que eu non tiven, dille o pai, e a facer frases enliadas e bonitas. Eu non teño fachenda da pobreza, nin siquiera do esforzo que me custou sair dela. Entón, claro, dille que ela tivo unha vida diferente grazas ao seu esforzo, eso que fan moitos pais, verdad? Tamén se ve aquí a retranca galega, non? Cando el di, por exemplo, son moi rudo de entendementos. El entende perfectamente o que lle quere dicir a muller e a filla. Sin embargo, faise como esa ironía, esa retranca galega. Eu penso que o que aquí hai é que ele é un home directo. El di 2 e 2 son 4, di el. E elas veñen con esas reviravoltas que non din claramente o que queren. Non din claramente o que queren. Entón, a ver, dime o que queres. Porque el pensa, por que estás mal? Pregúntalle a filla. É pola corbata, que queres que poña outra? Non. É pola boina, que queres que poña un sombreiro? Non. Ou seja, bueno, non lle deras máis voltas. Claro. Pero tanto a nai como a filla non son directas. Ele é un home honrado, directo, sinxelo, e vai por diante co que pensa. Eu penso que a cousa a cousa é que el ten cartos, non? Ten cartos, pero non ten vergoña do seu pasado. Exacto. Todo o contrario, ten orgullo do seu pasado. En cambio, as fillas, que son novas ricas, elas teñen aquela cousa de presunción, eu teño diñeiro, eu teño cartos, non quero lembrarme do pasado do meu pai, ni do meu marido. Mira, hai ali un personaxe que é Mariñas, que é o mozo da filla de Adelaida, e tamén están pensando en que pensará Mariñas cando entre na casa e vexa ese cadro con que está dicindo todo, di a muller, que está dicindo que ti fuches un mariñeiro pobre. Bueno, en fin, amigos, hai que facela toda, que é unha linda obra. Vamos a procurar traer outros escolviños destas obras. Sí. Vaise noso tempo, que sexan moi felices. Volvemos o domingo ás 9 da mañán, Hasta o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.